Boa tarde, dende a sede da Fundación Luces na Coruña. Grazas por acompañarnos unha vez máis nunha actividade do Observatorio da Reconstrucción da Fundación. Como sempre, podedes seguir o debate na canle de YouTube da Fundación ou no Facebook da revista Luces e, ademais, temos o chat aberto, así que, se queredes, durante a emisión podedes facer as vosas preguntas e tentaremos trasladarllas aos nosos convidados de hoxe. O pasado 12 de marzo mantivemos un primeiro debate con representantes das forzas políticas no Parlamento galego sobre a xestión ou sobre a repercusión que van ter os fondos Next Generation da Unión Europea na saída da crise da COVID na Galicia. Ao fío deste debate, un dos nosos convidados fixo un comentario en Twitter que dixo: "Si queredes coñecer o churrasco dos fondos, chamádeme". E así fixemos, chamámolo a él e a outros 2 especialistas e queremos continuar este debate con un grupo de persoas de un perfil máis técnico e que, ademais, teñen unha carreira profesional moi ligada á xestión de fondos europeos. Paso xa a presentárvolos. En primeiro lugar, Adolfo Neira Lamas, como comentaba hai uns minutos, ele é físico de formación, non economista nin abogado, pero leva moitos anos traballando como consultor e especialista na xestión de fondos europeos, é socio consultor de EOSA, Estrategia e Organización S.A. dende 2009. EOSA nace no 93, ten a sede en Vigo e probablemente unha das consultoras expertas en fondos en xestión de fondos europeos máis importantes, dende logo, de Galicia. Creo que incluso participou na elaboración desta lista de 354 proxectos que pretenden captar 20.000 euros que presentaba hai uns días, hai uns meses xa, o presidente Feijóo. Boa tarde, Adolfo, grazas por vir. Boas tardes a vos por convidarme. Non sei se querrías ampliar un pouco cal é o traballo que faz en EOSA e cal é o traballo que fai EOSA cos fondos europeos. Sí, a verdade, comentabas, nos non participamos no diseño específico de proxectos, o que estamos máis traballando precisamente coas diferentes administracións públicas, incluso tamén con clientes privados, en preparar desde manifestación de interés, que probablemente a todo o mundo lle soa. Vamos intentar non utilizar moitos temas técnicos, pero son a forma que diseñou o Estado para prepararse para as próximas convocatorias, pero tamén, digamos, o noso campo habitual de traballo durante moitos anos, as iniciativas comunitarias, os fondos europeos en diferentes dimensións, por exemplo, os programas EDUSI para as cidades, que probablemente todos os coñezan, os programas Interreg de cooperación transfronteriza, moito da cooperación con Portugal se fai a través de Interreg, ou programas vencellados co I+D, como pode ser Horizon ou diferente tipoloxía. A verdade que sí que teño a sorte de, como consultor, de moitos inconvenientes, por exemplo, horario, que non é unha profesión moi dada a conciliación, pero ten tamén moitas ventaxas, porque, por exemplo, te permite ter un panorama global moi grande do que son os fondos europeos, tanto insisto, iniciativas, como moitas veces, moitas das cousas que vemos que fan as diferentes administracións, desde infraestructuras, outro tipo de cousas, pois as financian con fondos europeos, non? E nós estamos aí dando soporte aos clientes. Tamén está con nós Serafín Pazos Vidal, que é o do tuit do churrasco, o responsable en certa medida de que estemos hoxe aquí, é doutor en Unión Europea, politólogo, director da oficina en Bruselas de COSLA, que é a Convención de Autoridades Locais de Escocia. Quizás, ademais de algo de xestión ou de coñecemento de fondos ou programas europeos, pois a súa oficina ten tamén un traballo diplomático, entendo, de contactos, quizás incluso de lobby en cooperación coas propias institucións escocesas e coa representación de Escocia na Unión Europea. É tamén colaborador da revista Luces e non sei se, Serafín, moitas grazas por estar hoxe aquí con nós, te gustaría tamén
contarnos un pouco cal é o teu traballo en COSLA e que é COSLA. Moitas grazas, bueno, encantado de que un comentario que sales en tweet, mira, estamos aquí reunidos, é dicir, que nunca se sabe. O que, neste caso, con boa fortuna. Bueno, eu son, efectivamente, obviamente son galego, pero son o representante do Departamento Europeo de COSLA, que é como a FEMP, a Federación Española de Municipios e Provincias, pero de Escocia. A diferencia que é unha entidade pública, non é unha asociación como tal, é unha entidade pública, e, bueno, ten literalmente séculos de historia. Bueno, pero esa é outra historia. Obviamente, durante moitos anos, parte do traballo da persona ou do equipo, neste caso a persona que se encarga dese equipo, que son eu, en tema europeo, embarca desde a formulación de políticas públicas a nivel europeo como a súa traslación a nivel doméstico, como deseño de políticas públicas e, por suposto, dar apoio aos políticos. No caso da política de cohesión, pois, ten tradicionalmente sido un campo prioritario. Eu tive a sorte de negociar varios programas operativos, neste caso en Escocia. Anteriormente, no caso de Galicia, tuve algún rol precedente, pero vamos, nosotros no caso de Escocia nos últimos 15 anos xa. E, aparte, como teño sido, bueno, por los tipos de roles que son, non é exclusivo de min, cada país ten un ou varios equivalentes como a min, pois na o que é a Convención, o Consello Europeo de Municipios, eu teño sido durante casi máis de 10 anos o coordinador do grupo de expertos de cohesión, entón teño negociado co Parlamento, coa Comisión, toda unha serie de programas legislativos. Entón, por exemplo, cousas como o Community Local Development, que é como o programa LEADER, pois a última xeración tuvo moita implicación nese aspecto. Ou os chamados investimentos territoriais integrados, pois tamén pola mi lado académico, porque teño un investigador académico nestes temas da xenda urbana, de desarrollo territorial, pois teño participado no deseño deses programas a nivel europeo. Por exemplo, o que saliu aí breve da mención de territorio despoblado, definición de territorio despoblado nos fondos europeos, bueno, pois tuve a sorte de que foi un tema que tiven a sorte por circunstancias encargarme. E o caso de Next Generation, pois simplemente, pois polo feito de estar en Bruselas e por ser dos contactos realizados, pois casi vivín a súa xestación ao momento, é dicir, cousas que salían na prensa os 2 días, pois estábamos falando aquí coa xente da Comisión que estaban na fase inicial. Entón, bueno, pois o que intentaré aportar ese por que estamos aquí, porque que é o Next Generation, é dicir, hai outros compañeros que van falar un pouco mellor de máis pedestres, vou falar de realidades tamén pedestres, pero tamén por que hai o Next Generation, que é o que non é, que igual casi é o importante, porque casi nos estamos centrando demasiado nisto sin realmente reflexionar un pouco para que isto o Next Generation. Pero deixo aí, gracias. Por último, Daniel Ugarte, que é tamén politólogo, máster en estudos da UE e Dereito Comunitario, é asesor de proxectos de EISMEA. EISMEA é unha axencia da Unión Europea para a innovación para as pequenas e medianas empresas. Daniel, díxeno ben. Perfecto, sí. Bueno, menos mal, porque teño que recoñecer que eu non sabía que existía esta axencia hasta que busquei a referencia túa, ¿no? O sea que, digamos que aquí fago de público corrente común e descoñecedora deste intríngulis administrativo, burocrático da Unión Europea, que seguramente ten moita máis, afecta moito máis a nosa vida do que nos pensamos, ¿no? E supoño que a túa axencia, que é unha axencia de innovación que xenera programas e que xestiona programas e que tamén avalía, non, os resultados dos programas nos territorios, terá un rol específico, moito máis traballo seguramente con esta xestión dos fondos Next Generation, non? Bueno, o primeiro, antes de nada, dar vos as gracias por convidarme a participar e tamén por darme a oportunidade de ver a Serafín en persoa, porque con isto do confinamento hai moito que non nos cruzamos. E, bueno, para dicirche que é completamente normal que non escoitases falar nunca desta axencia, porque a axencia naceu hai unha semana, o 1º de abril. Menos mal.
No, simplemente cambiou de nome. Antes nos chamábamos EASME, a Axencia Executiva para as Pequenas e Medianas Empresas. Desde 1 de abril pasamos a chamarnos Axencia para a Innovación e para as Pequenas e Medianas Empresas. Para explicarvos un pouco en que consiste isto, basicamente hai 20, 25 anos, a Comisión Europea deuse conta que utilizar os funcionarios das súas direccións xerais, o que serían as consellerías, para xestionar moitos dos programas da Unión Europea era caro e difícil, porque o mellor a xente estaba máis especializada en facer política e non tanto en xestión de contratos, basicamente. Entón, decidiu crear unhas estructuras específicas que chamou axencias executivas, que están ou en Bruselas ou antes había unha en Luxemburgo que ahora se volveu a Bruselas, que facemos eso. Nos, basicamente, deléganos unha serie de programas. No noso caso, pois, temos unha parte de Horizonte, temos o programa COSME, que é onde traballo eu, pero tamén cousas como o programa LIFE, bueno, todos os programas os que se chama de xestión directa, quere decir, programas que xestiona directamente a Unión Europea. Para iso non utilizamos nin os ministerios, non utilizamos as autonomías, nin outras entidades. Nos lanzamos as convocatorias, todo o mundo de calquer parte de Europa ou incluso de fora pode participar, xestionamos os cartos e xestionámoslo todo nós. Non é parte do que dá Next Generation. Entón, basicamente, nacimos un pouco con ese rol de a Comisión Europea nos di pois mira, queremos facer unha convocatoria para apoiar as pymes ou para apoiar, por exemplo, o sector turístico, sobre todo que teña un punto medioambiental ou que teña un punto máis tecnolóxico de digitalización das pymes, e nós, dentro da xencia executiva, o que vamos facer é poñer eso por escrito, xestionar o procedimento de forma legal, a avaliación, e despois facer o seguimento dos proxectos. Entón, ese é un pouco a nosa función. Que é o que fago eu? Pois eu son o coordinador do programa COSME, que, entre que ten nome así de señor de certa idade, significa Programa para a Competitividade das Pequenas e Medianas Empresas, e o que fago é un pouco controlar que a execución sexa como corresponde, e, ademais diso, pois, xestiono proxectos na área de propiedade intelectual, que é unha das miñas áreas de especialización, copyright, patentes e todo isto. Bueno, pois empezamos, como vos dixen antes de empezar, así, en petit comité. Aquí do que se trata é que faledes vos. O que me gustaría para empezar é lanzar unha pregunta para os tres, e é que, efectivamente, cando se fala de fondos Next Generation, sobre todo, do que se fala é de que van vir moitos cartos de Europa e que hai que captalos e que hai que gastalos, non? Entón, esa parece que é o obxectivo fundamental, non? Un pouco, a miña primeira pregunta era de marco, non? Un pouco na liña do que antes decías, Serafín, non? Para que van servir os fondos Next Generation, non? Porque falamos moito de liñas, de conceptos que parecen técnicos, pero que realmente son moito máis que técnicos, non? Teñen unha aplicación técnica, pero definen unha orientación política tamén, non? Para que van a servir os fondos Next Generation en Galicia, ou para que deben servir os fondos Next Generation en Galicia, que oportunidades van crear e tamén que ameazas credes vos que poden supoñer. Algúnas xa apareceron das oportunidades e ameazas na propia presentación, pero me gustaría que nos derades a vosa visión. Empeza, por exemplo, Serafín, pero ide falando según vayades querendo. Bueno, pois, algunhas cousas, é dicir, o primeiro que hai que dicir, creo eu, é que, xa que estamos falando de Galicia, é que Galicia leva 35 anos recibindo 15.000 millóns de euros en fondos europeos. Ten agora 2.700 millóns asignados nos últimos 7 anos e ainda ten 1.400 millóns pendentes de gastar. Galicia é o quinto territorio europeo que máis fondos recibiu de toda a Unión Europea nos últimos 35 anos. Entonces, esta obsesión que temos con Next Generation, e vou iso no momento, é un pouco prematura. É dicir, habría que pensar que se fixeron con estes fondos. Xa non digo no 86, coas autopistas, nos últimos 7 anos. Gastáronse ben, porque queda a mitad dos diñeiros sen gastar, seguramente se gasten nos próximos 3 anos, pero que pasa aí?
quen se está beneficiando, existe unha colaboración entre as diferentes administracións, entre o sector privado, entre a sociedade civil para os fondos que Galicia sí ten acceso neste momento e que vai xestionar directamente. Iso por un lado. Por outro lado, o Next Generation, digamos que é unha oportunidade que se estaba buscando e que o COVID, é dicir, o COVID non xenerou o Next Generation. O Next Generation EU xa existía. Chamábase Programa de Reformas Estruturais e creouse hai 6 anos con un pequeno programa para axudar aos países a facer esas reformas que non daban feito, a pesar de que estaba no caso español, no caso de moitos Estados membros, recibindo moitos fondos europeos, xa estaban recibindo moitos fondos europeos, o chamar fondos estruturais. Entón, casi se usou, que isto que non realmente non se explica moitas veces, casi se usou a crise da COVID para facer algo que non era realmente combatir o virus, os efectos do virus, senón realmente era dar diñeiro para que por fin dunha vez máis os Estados membros se comprometeran, non se comprometeran, senón se decidiran a facer aquelas reformas de gran calado que levan todos os anos desde hai 20 comprometéndose no chamado proceso do semestre europeo, incluído este famoso tema das pensións, pero moitos os temas de medio ambiente, de clima, e que realmente lo estaban facendo. Entón, casi a Unión Europea está pagando para que facer unha cousa que os Estados membros levan moitos anos facendo e que, en realidad, no caso español, é un caso remarcable, como xa se dixo, a mitad dos fondos asinados dos fondos asinados nos últimos, que son casi 40.000 fondos asinados nos últimos 7 anos, igual que en Galicia, só se gastaron a metade. Sin embargo, aínda che dá máis diñeiro, e aínda con máis facilidade. Estamos falando, según di a Comisión Europea, o goberno, de 140.000 millóns. Realmente estaríamos falando de 72.000 millóns realmente que serían subvencións, o resto serían créditos, e non creo que o Estado tea moita capacidade para endeudarse con 50.000 millóns de euros adicionais, xa cando ten que absorber 72.000 millóns de euros a máis dos cartos que ainda non gastou e de outros 20.000 millóns que lle van chegar de todas de fondos estruturais tradicionais. Claro, cal é o problema? Xa vou acabando, que realmente non van chegar, porque está todo o mundo pendente destes fondos adicionais sen darse conta de que eses fondos non van chegar este ano. Este ano chegarán como moito ao Estado español uns 5.300 millóns, que é o anticipo que che dan. O resto dos 40.000 millóns que xa están pactados, porque o resto ainda depende de outros factores, depende dos proxectos que se vayan facendo. A Unión Europea non che dá o diñeiro adiantado, dacho, reembolsache. Que primeiro tens que facer os proxectos co teu propio diñeiro. Iso creo que falarán os meus compañeros con máis detalle que a mí, porque é unha destas cousas que a xente non entende. É dicir, é outra gran confusión, agora sí que xa remato, é que isto non é para solucionar problemas de caixa. Estamos vendo auténticas barbaridades na discusión pública e publicada sobre que este diñeiro vai xa chegar e vai tapar todos os buratos que existen polo COVID. Bueno, pois non se pode usar para gasto corrente, son gasto de inversión e, por tanto, teñen que estar centrados naquelas grandes prioridades de desarrollo económico, de digitalización, que medio ambiente, clima, eficiencia enerxética, que o Estado español leva anos e anos comprometéndose. O Estado español e os demais, pero digo, no caso español, nas recomendacións concretas para o Estado español. Entón, creo que vamos ter aquí un problema de grandes expectativas e grandes confusións cando realmente, como digo, aínda hai moito diñeiro da Unión Europea que non se dá gastado, habrá aínda que ver ben se está gastando ben ou mal. E a partir desa reflexión, ver en onde encaixa o Next Generation. E creo que deixo aí para empezar. Gracias. Calquera dos dous. Adolfo. Pois sigo porque, a ver, coincido moito coa visión de Serafín. O problema quizás é resumir todos os problemas ou todas as visións en moi pouco tempo. Serafín se introducía dous temas que a mí me preocupan moito, a mí personalmente, que é a xestión das expectativas. Visto desde fora, incluso estos fondos Next Generation establecen un mecanismo novidoso, que son os PERTEs, que de repente, estamos xa no mes de abril, pero no mes de xaneiro, penso que non había empresa ou pyme, o digo por Daniel, que estivera vincellado co programa COSME, que non quixera participar nun PERTE. Todo parece que os PERTEs iban a ser as grandes solucións de moitos dos problemas empresariais. Entón, o primeiro, Serafín apuntaba moi ben a xestión das expectativas. Non son tantos cartos, son moitos cartos, hai que decirlo, pero son moitos cartos
si se teñen en conta que teñen que ir acompañados de reformas. Son fondos destinados a facer reformas. E son fondos destinados a facer recuperación. Para min, decías, Ana, unha cousa ao principio, que oportunidades e que riscos. Para min, un dos principais riscos que temos coa xestión de fondos é a burocracia na que estamos inmersos. Se nos lemos o Real Decreto Lei que establece as medidas para a xestión do gasto, toca todo tipo de leis de xeito transversal, lei de contratos, lei de emprego público, organización, convenios. É dicir, realmente é un procedimento que intenta trasladar maior axilidade á administración. Eu dubido, a administración é garantista e é lenta por definición, pero que ainda por riba, quizáis, para absorber rapidamente ese tipo de fondos teñemos que ter máis rodados os mecanismos de xestión. Pero, sobre todo, é un mecanismo que ten que permitir a recuperación, e isto é outro risco tamén. A xente da rúa, a xente da PE, as empresas, estamos nun contexto estrano de pandemia global, con moito sofrimento en algúns sectores, como turismo, como cultura. A xente todavía está pensando en termos de tantos cartos, pero damos a min que non chego a fin de mes e non son fondos de rescate. Isto ten que servir, se me permiten, e para min é a gran oportunidade que presentan os fondos Next Generation, non tanto para rescatar a ninguén, sino para plantexar que cando esta situación se normalice, podamos realmente pisar o acelerador, podamos realmente introducir temas, e Serafín tamén o comentaba, que deben de ser logo tamén traballados en paralelo cos marcos comunitarios, polas cidades, polas empresas, a construción dunha Europa verde, dunha Europa digital, vamos a vela. Xa estábamos vendo nos programas europeos actuais, digamos, de alguna forma, de algún xeito, o que fai isto é acelerar, non? Tenemos máis tempo para profundizar en estas cousas porque son moitas ideas, non me quero estender. Quizáis, Daniel, por completar un pouco tamén agora as... Sí, por completar, precisamente. Tal como vexo, o que sucedeu un pouco foi que, bueno, poucos meses antes de que saltase a pandemia, a Comisión presentou as que iban a ser as súas dúas grandes iniciativas para os sete anos seguintes, que son o Acordo Verde e o Plan de Digitalización. Entonces, basicamente, este era o gran plan que tiña a Comisión Europea para Europa para os seguintes anos. Claro, aparece a pandemia, aparece unha crise coa que non se contaba, entón, presións, imagino, dos estados, bueno, de un pouco do sector, de todo o sector económico, se pediu que aparecesen novos cartos para loitar contra esta pandemia. Bueno, a reacción un pouco da Comisión foi decir, vale, moi ben, vamos a buscar forma de inxectar máis diñeiro na economía, pero non pode ser simplemente xerar gasto corrente, o que ten que servir é para acelerar estes dous plans que temos de digitalización e de cambio climático, de loita contra o cambio climático. E por iso se insiste tanto en que os proxectos teñen que ir nesa área. É un pouco a visión da Comisión e, por suposto, como ben decía Serafín, hai temas importantes que hai que ter en conta, que, por un lado, que son gastos, non son gastos operacionais, non é para que ti xestiones o teu ministerio ou a túa consellería, sino que son para facer proxectos en concreto. E unha das cousas que é moi importante que ten que saber a xente é que cando recibes subvencións da Unión Europea o proxecto non pode xerar beneficio. Tens que cúbreche os gastos de persoal, cúbreche os gastos necesarios, pero non pode xerar beneficio con eso. Entonces, no que decíamos de xerar as expectativas, sí, é unha entrada de cartos importante para facer proxectos que che interesen si están de acordo con esa área determinada de loita contra o cambio climático, de facer reformas estructurais, como ben decía Serafín, na propia administración, cousa que é moi importante, pero non coa idea de vou facer negocio con isto. Pode, se os destinatarios son empresas privadas, pode servir para relanzar unha nova liña de negocio, para encontrar novas liñas de mercado, por suposto, pero o proxecto en sí non pode xerar beneficio. Entón, hai que ser moi cauto, non é unha lotería tampouco o que entra. E, como decía Serafín, se os cartos non se gastan,
hai que devolvelos, porque sí que, bueno, na maior parte dos proxectos europeos, para que o proxecto poda comezar a funcionar, das un prefinanciamento que pode ir desde o 30% hasta o 50%, hasta 70% incluso ás veces, pero que se ao final do proxecto non o gastaches, eso tens que devolvelo. Ou se o gastaches mal, que eso tamén é un tema importante e que a moitas empresas se pode poñer en problemas, se ti non xestionaches o proxecto como debías xestionalo, tes unha auditoría e falo de cousas tan ridículas como non sabías que non podías cargar os gastos de un bonus que lle diches ao teu empregado na consultora, pois vas ter que devolver os cartos. E se se acumulan moitos, pode ser un problema importante para a propia empresa meterse en proxectos europeos. Sí, por seguir un pouco na ronda, é dicir, é que realmente eu a veces penso que é dicir, toda esta polémica que o ano pasado entre os países ricos, os neos contribuidores netos e todo aquele escándalo que hubo, que realmente se entendeuse fatal en España, porque claro, a xente non se daba conta que isto era parte dunha discusión sobre o futuro dos fondos europeos que era anterior ao COVID. Entón, pillaron a discusión a mitad da discusión e pensaron que, bueno, que os holandeses, os alemáns e os finlandeses eran un marro malísimo, non? Isto era unha negociación internacional e intergubernamental. Entón, realmente, aquí a veces non se dá conta a xente que bueno, que decir, que hai interés. Por que temos un Next Generation? Realmente, porque os estados máis avanzados, digamos, con máis nivel económico, non querían facer transferencias directas aos estados membros. É dicir, non querían subvencionar. Por exemplo, os seres, España, deronlle 20.000 millóns de créditos para financiar os seres. É dicir, que realmente non están dispostos a facer o que é gasto corrente, o que é gasto da administración, que sea mediante transferencias, por unha cuestión de que, bueno, que non crean que a Unión Europea este preparada para crear para ter ese nivel de estado de benestar europeo, se queremos. Entón, o que ao final se creou foi un novo fondo a separado dos fondos tradicionais, que é casi... é máis grande que os fondos estruturais, os fondos regionais que recibe Galicia, e a política agrícola común, é dicir, o de subvencionar as granxas, pois é máis grande que todo iso xunto. É dicir, é un dos fondos de políticas públicas de investimento máis grandes do mundo. É dicir, despois do programa de Biden, posiblemente o programa de China, dos programas de investimento máis grandes do mundo da historia despois da Segunda Guerra Mundial. Sin embargo, esa é outra cousa que habría que decir, que tamén influe moito no éxito dos fondos, é dicir, no éxito da xestión, é que ese diñeiro non existe. O único que se acordou é unha promesa de que se os estados sacan un suficiente número de proxectos, a Unión Europea, por primeira vez, a unha escala significativa, porque xa ten feito antes, vai pedir ese diñeiro aos mercados financeiros. É dicir, a diferencia dos fondos actuais, os que se levan fondos a veces, que a veces, bueno, pois ao chegar ao final do período, pois case se, bueno, é un pouquinho máis generoso para que se gasten os cartos e que non se perdan, así, dito así, unha forma Román Paladino, digamos que a Comisión Europea ten menos incentivo neste momento. Por qué? Porque ese diñeiro non existe, non ten por que gastalo. Entón, se ti ves con un chanchullo a dedo, basicamente, mira, se ti fixeches ese proxecto e isto non se axeita o marco que ti me solicitaxe agora en abril deste ano, que é cando se manden os programas nacionais de reforma de cada estado membro, aí o lado, mar máis, porque ese diñeiro non pedín, por tanto, non teño que darcho. Non hai ese sentido. Entón, hai que ser ainda máis cuidadoso a hora de facer vos proxectos. Ese é o grande... É dicir, o Next Generation, a gran ventaxe que ten, a diferencia dos fondos, como decía Daniel, é que se vai financiar ao 100%. Ese é o gran atractivo. Sin embargo, por outro lado, pois eso, ten ese risco de que, bueno, que ese diñeiro non existe, e non só eso. Eu tomamos unhas conversacións aí pois, con dos coordinadores desto da Comisión Europea, pois xusto a semana pasada, e eu creo que realmente eles ainda non teñen claro como van a avaliar isto. E ese é un gran problema, porque con fondos estruturais, con fondos tradicionais, que ten unha formulación moi francesa, moi legalista, e no caso español, a esa formulación francesa, que os fondos europeos veñen dunha tradición francesa, basicamente. Que pasa? Que ao chegar a España ainda se lle descubriu con máis burocracia e máis controis, pero claro, houve que polo menos sabías o que había e sabías o que tiñas que facer. No caso dos novos fondos, o marco de evaluación ainda se está diseñando, excepto no que decía Daniel, na parte de investimento verde, na parte de digitalización, sí que as normas que se acaban de aprobar do Next Generation son bastante claras. No resto, que a mitad do tal, ainda se vai ver como se vai avaliar. Entón, o risco de que haxa, bueno,
haxa malos entendementos tanto a nivel doméstico como cando a Unión Europea avalia os proxectos son grandes, por tanto, o énfasis na calidade do que se vai a facer e non da oportunidade de con máis dinheiro que gastar. Gracias. Serafín, si me permite, Sana, por complementar unha idea que comenta Serafín e por matizar, que debemos de pensar en Next Generation como un programa vencellado a... Hai algunhas... O pensamos como fondos europeos, porque realmente hai moitísimas diferencias. De feito, Daniel está falando de programas xestionados directamente pola Comisión, Serafín falaba de programas que están xestionados desde as comunidades autónomas, e aquí hai unha sutileza que me parece un matiz moi diferente do que coñecemos habitualmente os que traballamos en fondos. Primeiro, que un programa de fondos vinculado con reformas, que a veces nos olvidamos. E as reformas non son rápidas. Por exemplo, hai un debate na rúa sobre o emprego público e o emprego temporal. España ten un dos ratios de emprego temporal que non é normal que manteñamos esos ratios ou de desemprego juvenil e sigamos pedindo cartos. É dicir, non sei se que fallan políticas activas de emprego, neste momento estamos falando digamos, de déficits vinculados co COVID, pero realmente seguimos tendo uns datos de desemprego estructural que son tremendos, inasumibles en ningún país de Europa. Por lo tanto, hai unha primeira que non me presentes só os cartos dos proxectos, sino dime que reformas vas a facer. Vamos a reformar o sistema de pensións, vamos a reformar o mercado laboral, vamos a reformar... Que reformas vamos a facer? Porque si todos penso que vamos a coincidir en que hai algunhas cantas reformas que hai que abordar. E logo hai unha patiz que Daniel Serafín está utilizando permanentemente, que é a distribución regional, e en Next Generation non hai unha distribución regional, non hai unha distribución por comunidades autónomas. Esquezamos, o digo porque estamos nunha pelea, nunha liorta, que a mí me fai moita gracia, porque claro, nós como consultores traballamos co goberno central, con algún ministerio, traballamos coas comunidades autónomas, non só en Galicia, e traballamos cos concellos, e aí eu vivo en Vigo, onde Abel Caballero, o presidente da FEM, ten un papel moi activo nesa reivindicación, tanto das diputacións, estou pensando na Diputación de Ourense, como en Vigo, co Concello, que xa se anunciou co Ministro de Transición Demográfica, de Transición Enerxética, que as cidades verdes van a ter convenios específicos para a xestión. Isto é unha novidade, ainda non sabemos nada, pero se está anunciada. Pero non é un programa dirixido nin ás cidades, nin ás comunidades autónomas. Entón, estamos nunha liorta que me preocupa moitísimo, porque realmente a xente da calle, eu como cidadán, eu son consultor, traballo para os meus clientes, pero logo algún día, cando abandono a xornada laboral, son cidadán calquera, non? E realmente me preocupa un poquinho que nos perdamos en liortas estériles de, non, es que os fondos teñen que, primeiro que son os fondos de país, e isto hai que asumilo claramente, porque además só hai 3 anos para dispoñer deles. E segundo, me parece fundamental que participen outras administracións, seguro, se pode participar en moitos niveles, non só recibindo os cartos, todo hai que dicilo, vale? Porque parece que solo show me the money, non? Onde están os cartos? E eu teño que recibir os cartos mediante subvención. Non, hai moitas formas de participar. Entón, me parece moi importante que esa loita non sexa estéril, non podamos levarnos a unha situación, a un pequeno espacio que non ten sentido, non de perdernos en unha loita estéril, mentras tanto os fondos ou as reformas sin seguir sin abordar. España, como país, é responsable ante a Unión Europea. E, polo tanto, o primeiro nivel que hai que chamar aquí é a responsabilidade de todas as administracións, vale? Porque, ao final, os cartos teñen que ser gastados. E logo non é culpa do Concello, das administracións. Mira, eu levo moitos anos traballando en programas tamén de cooperación internacional, tamén traballei incluso en Sudamérica. Eu penso que en España se gasta ben, se traballa ben. Cando teñen partenariados incluso con proxectos con outros países, en España non é certo que traballemos mal. A veces parece que non, que hai unha... Non. Sí que é certo que temos unha legislación a veces que me parece un pouco... que daría para outro debate de máis dunha hora, vale? Pero non é que xestionemos mal, o que non ten a veces moito sentido a burocracia na que estamos, ou que de repente as modificacións de obra sexan o común, non? O que sabedes vulgarmente como os modificados de obra, os modificados de proxecto que comentaba Daniel, ou as certificacións, sexan o común denominador moitos proxectos. Eso sí que é inaudito, vale? Entón, bueno, perdonade se me estendín un pouco, pero que me interesaba aclarar este aspecto da reforma e de país, porque non é igual que os outros fondos europeos.
Se eu podo comentar, gustaríame comentar unha cousa, que moitas veces desde Galicia ou desde fora de Bruselas, digamos, temos a impresión de que a Comisión Europea é unha especie de ente todopoderoso que pode decidir todo, pero non é así. O sea, realmente, dentro da Unión Europea, da estrutura da Unión Europea, quen dirixe principalmente son os estados, siguen sendo os estados. Por iso este fondo, bueno, este novo fondo non deixa de ser algo que os estados pediron moito, que a Unión Europea, bueno, a Comisión Europea intenta dirixir un pouco na dirección na que é o seu objetivo político dos próximos 6 ou 7 anos, pero que son os estados quen promoven e quen van ser os principais xestores deses fondos. Isto ten unha parte positiva, que é eso, que, bueno, sabes que van entrar cartos, pero tamén hai que ter, e ten outra parte positiva, que a estrutura tal como funciona é un pouco similar a dos fondos estruturais, o país envía un programa operativo e a Comisión Europea ten que validalo. O que non deberíamos é caer na idea de que a Comisión Europea vaiche poñer, vai ser intransigente, non vai permitir facer isto ou outro. Os estados siguen tendo unha gran capacidade, siguen tendo moitísima capacidade para impoñer a súa vontade, hasta uns límites. O sea, lóxicamente non se van a aceptar facer cousas ilegais ou cousas que non teñen absolutamente nada que ver co programa. Pero é a responsabilidade dos estados de facer algo que teña xeito, porque, bueno, de alguma maneira, o que eles propoñan, con modificacións aquí e alá, pero vai ser o que se execute. Referido exclusivamente aos fondos Next Generation, por suposto. Sí, a mí, por seguir un pouco nesta liña, estes fondos Next Generation son moi subxéneres, porque en teoría son de xestión directa, como os que xenera Daniel, pero depois en moita medida, incluso a base legal é como a dos fondos estruturais. Entón, digamos que é un híbrido moi raro. Que é un fondo realmente que se vai xestionar en España, é dicir, que a Unión Europea que vai dicir, bueno, pois dame reformas, mándame aquí e doucho diñeiro. É dicir, é moito menos un control menos directo do que son estes programas como os que di Dani. Pero, por outro lado, son de Estado. É dicir, digo eu, unha opinión de analista de por que existe un Next Generation con 750.000 millóns, cando realmente, pois, o mellor con 50.000 millóns para Italia e España que estaban queixando, casi solucionaba a papeleta. Por qué? Porque os estados do norte non reciben moitos fondos europeos. E ainda por riba os que reciben ten que facelo de forma regionalizada, que non é unha cosa que lles guste particularmente. Entón, isto casa non é como aquel fondo de cohesión que pedira no ano 92 Felipe González, que xa é un fondo que non existe en España, existe en Portugal, en outros países, que foron de grandes proxectos de Estado. De feito, a maior parte das autopistas que se financiaron en España nos 90 son co chamado Fondo de Cohesión, que era un fondo que existía en España antes, agora xa non é elixible. Entón, isto é unha especie de fondo de cohesión para os ricos. Tamén, é dicir, porque realmente van recibir moito máis diñeiro desa forma que cos fondos tradicionais. E sendo un pouco malicioso, esta diría, é que eles esperan que eles sí que van a executar a boa parte do diñeiro que van a recibir e igual sospeita que no sur, depois de chorar tanto, ao final non vai ser capaz de resolver tantos fondos tradicionais e a maiores. Pero iso son eu que son moi malo, son moi malicioso. Entón, eso que son estes xogos que hai que entender. De todas formas, hai que decir que no caso español, temos feito con meus compañeros de outros países varios estudos comparativos xa, o caso español é o caso onde a territorialización dos fondos, polo menos teórica, é máis evidente. Nin sequera na federalizada Alemania ou Austria, que son realmente estados federais onde estas cousas non as decidiu no Estado Central, casi non tuveron ningún rol os Länder, o que me parece escandaloso porque hasta aí, non diría máis, pola miña formación pode dicir que é inconstitucional, que unha decisión dese calado se este xestionado directamente polo Ministerio de Asuntos. Por as competencias. No caso español non é así. Ahora ben, é un pouco teórico, porque unha cousa que poña, bueno, pois vamos a territorializar o Next Generation, que é unha forma encima onde se van a investir os cartos, outra cousa é que o que temo que moitos alcaldes están, con o presidente da autonomía, están equivocados pensando que lle van dar o diñeiro como fondos estruturais. Ti dame o diñeiro que xa vou gestionando eu, e xa che direi, iso non é certo. Teñen que ser programas, paquetes estruturais do Estado, de que sei, mobilidade eléctrica de hidróxeno,
Bueno, pois ti, como competencia, tes competencia, por exemplo, en pois vías provinciais, pois tocarache a botar unha mana parte na que tiñas competencia. Pois é o tema da gobernanza territorial, que é un pouco teórica, e simplemente para acabar o tema das expectativas, digamos que a Xunta de Galicia nun momento dixo que eran 9.500 millóns, agora xa son 370 proxectos que sean 20.000 millóns. Bueno, por poñer un contexto, 20.000 millóns sería que Galicia, que é 6% da economía da poboación do Estado, bueno, non chega ao 6%, recibiría un tercio. É dicir, Euskadi tamén estaba pedindo 12.000 millóns. No, 10.000 millóns. E pois o Bloque sacou unha proposta, por certo, por falar un pouco do debate galego, que pedía 12.000 millóns. É dicir, centrémonos un pouco. É dicir, aquí estamos pedindo por pedir. A mí, personalmente, me gustaría ver menos número de proxectos e menos anuncios rimbombantes, pero os que salan, que teñan unha memoria económica, que teñan unha evaluación de impacto, ou polo menos un indicio. Xa sei que os plazos son difíciles, pero que hubiera máis unha reflexión de, bueno, estes investimentos en que impacta no contexto da miña política económica dos próximos 6 anos, porque, como di ben Adolfo, hai que gastar o Next Generation, hai que comprometer en 3 anos e gastar a 6. Entonces, esa casi esa reflexión que falta, non tanto a territorialización, senón que o que se faga con xeito, que é que desgraciadamente o que parece que non estamos vendo. Eu, se me permites, Adolfo, interrumpir por cambiar un pouco a roda do reloj. Eu creo que o que di Serafín é moi importante. O sea, son cousas que se teñen que executar xa e que se teñen que executar con xeito. Entón, non vale... Eu non creo que isto sexa unha experiencia piloto. Adolfo, se apareceu. Non pode ser unha experiencia piloto. Non son cartos cos que se teña que ver, a ver que sai. Que dir, bueno, vamos a probar. Non, ten que ser algo que sexa moi práctico, que se execute por xente que teña capacidade para facelo. Por exemplo, as administracións públicas teñen que, desde o meu punto de vista, centrarse en facer proxectos que sirvan para mellorar a xestión da propia administración pública. Por poñer un exemplo un pouco recurrente, o tema da digitalización da administración de xustiza, pois podería ser algo no que se podría abordar, porque tens que executalo xa, tens que ter os medios, tens que ter a capacidade, o personal xa, non vale esperar un par de anos, crear unha nova estructura, ten que ser algo no que existan os medios. Da mesma maneira, no sector privado, non podes pretender crear un novo sector da nada. Non creo que en Galicia vaya de repente a nacer, gracias a estes fondos, un sector nanotecnolóxico potentísimo. O que tens que intentar é utilizar pois, as empresas que xa existen, e estou falando tanto das grandes como pequenas, pero con certa capacidade de xestión, e que busquen novas liñas de mercado. Decir, bueno, a nos interesa, dentro desta área de digitalización, dentro da área de medio ambiente, interésanos perseguir esta línea. Un pouco, por poñer tamén un par de exemplos que non teñen nada que ver con este fondo, pero o que sucedeu coa Sidra e Estrella Galicia. Un emprendedor da Chantada decide crear unha pequena empresa de sidra, pregúntalle a Estrella Galicia se lle axudan na xestión dos procesos e tal. En 2 anos, Estrella Galicia di, isto é unha boa idea, isto é unha boa liña de negocio, compramos xa, seguimos traballando desde Chantada, xérase en toda a comarca plantacións de maceiras, cousas así, o polvo de Pescanova, ahora somos capaces de cultivar polvo. Bueno, pois, ten que ser esos proxectos que podan estar no mercado xa. Non van a ser cousas que digas a 20 anos vista, non é eso. O sea, ten que ser cousas de certo calado e que funcionen desde xa. Deixo aí. Sí. En todo caso, se me permite, Ana, por continuar porque aparte penso que ustedes estamos bastante coincidentes, pero eu quería lanzar unha idea, porque sempre que hablamos de fondos europeos, non sei, teño a sensación aquí desde Galicia que hai alguén bo que dá de cartos e alguén malo que recibe cartos, malo no mal sentido. Vale, vamos a matizar unha reflexión que facía Serafín. Aquí non xogamos moito como España, pero en Unión Europea se xoga moitísimo máis, O digo porque isto ten lugar despois dun Brexit, despois, se me permitides, dunha mala xestión dos plans de vacinación frente a outros países. E outro día, de feito, estaba vendo outro día, lendo unha entrevista con Varoufakis, penso que era, que lle preguntaban que país está facendo un bo plan de recuperación, se sei que outro réxime, pero falaba de China. Biden acaba de lanzar un plan de reformas, pero xa teña unha tasa de desemprego do 6%. Entonces,
ollo con a Unión Europea, co propio plan de construcción europea, porque se este Next Generation fracasa, a lectura que vai a facer os cidadáns, e por iso tamén a veces non quero facer un debate político, pero iso parte do resurdimento do fascismo en moitos puntos de Europa, non? De extrema dereita. Hai unha crise de identidade clara por parte de Europa que está arraigando noutros determinados colectivos. Por lo tanto, a Unión Europea xógase moitísimo neste momento, É dicir, se aquí fracasa os fondos de Next Generation, que son os fondos de recuperación, o propio proxecto europeo vai a quedar en entredito. E non un tema de bons e malos de negociación internacional, é que eu mesmo, como cidadán, digo, é que para facer isto, España será fin, corríxeme, pero o novo marco vai a ser aportador de cartos. Sí. Mentras me daban cartos, eu estou nun clube que me dá cartos. Cando non me dan cartos, é defendible esa posición. E con isto non quero dicir, non me miredes mal aí desde Bruselas, pero penso que realmente estamos poñendo moito no énfasis nos deberes que temos como país e moi pouco tamén que a propia Unión Europea lle interesa moito que este plan saia ben. Isto non é un plan Marshall. Isto é realmente un plan que nos afecta a todos. Non sei se coincidides. Sí, sí. Como decía... bueno, pues, alguén, un economista conhecido, non me acordo no Financial Times, non hai moito, que como isto, é dicir, hai que ter en conta que isto é, unha vez máis, non é diñeiro que ven da alemana ou sueca. É que hai que pedir aos mercados. É unha cousa que, por certo, en España non se falou, porque estamos todos pendientes de Ayuso e compañía, é que o Parlamento Español aceptou hai unha semana, sin apenas debate, que, polo menos que eu me enterara, de que os cidadáns españois van pagar nun futuro potencialmente impostos europeos. Eu creo que, como mínimo, merecería un debate. Polo menos, non? Ou dous. Que é o que están pasando no norte de Europa, que se están retrasando, aparte do tema alemán, que é outro tema que tampouco vamos ahora a estendernos, pero están mirando con tema, que supón isto, é dicir, están facendo unha reflexión doméstica, isto que supón. É parte das súas reticencias, non era só por euroescepticismo, que tamén. Eu traballo moito en escandinavos, e conozo moi ben esa parte do mundo, e, bueno, prexuizos sobran, cara a xente un pouco máis moreniña do sur. Pero aparte deso, é que estamos facendo un salto cualitativo moi importante no que non é que se perden os cartos, porque os cartos europeos tradicionais, se España non os gasta, volven para Alemania, que é unha cousa que a xente non sabe, é dicir, se non se gastan, volven para as arcas dos contribuintes netos. Neste caso, non. Neste caso, ti tes o mellor un pensionista holandés de 7 anos, hai que pagar estes cartos hasta 2058. Por iso se chama Next Generation, porque vai pagar a próxima xeración. Hai que empezar a gastalo, a pagar isto no 2026. Por tanto, isto é unha bomba de reloxería se sale mal. Eu creo que a Unión Europea, a Comisión Europea, as institucións europeas, se quixeran facer isto ben, sendo un pouco polémico, o que deberían facer non é dar tanta manga ancha aos Estados membros como están facendo con Next Generation. Porque para iso están dando bastante manga ancha cos fondos estruturais tradicionais. O que tiñan que mandar a homes de negro, no sentido, sendo un pouco polémico, decir, para decir, bueno, a ver, en Alemania, como fixemos a reforma da administración pública ou a interoperación? Pois cun traductor ou que sea, estar aquí ao lado da administración correspondente en España para que faga o mismo cos fondos europeos. Porque se ti delegas todo aos gobernos e pois as consultores como temos aquí a dor, igual o que habría que facer, se queremos facer un proxecto realmente europeo, é que aqueles que xa teñen experiencia nese campo viñeran a axudar a estes outros estados que non fixeron esas reformas. Porque todo este problema das pensións ou do mercado laboral, e entón vamos a ver, Finlandia ten un líder socialdemócrata, era unha das que máis estaban en contra de que se ñera tanto dinheiro a España. Bueno, en Finlandia non hai mercado dual laboral, non hai precariedade laboral, hai altos dereitos sociais, hubo reforma de pensión no seu día, pois casi era mellor que non só viñera dinheiro, senón que viñera capacidade técnica. E iso, desgraciadamente, é unha pequena parte que sí que existe nestes fondos de capacitación técnica, pero casi que debería haber unha dimensión máis europea de intercambio de como se fan estas reformas, que simplemente mandar dinheiro para España, para Galicia, neste caso, no que sea, é que, bueno, pois, co apoio da consultoría, asistencia técnica se faga, porque realmente ese é a clave, porque senón, como digo, dentro de 6 anos, igual os pensionistas holandeses van a decir, pero digo, pagar impostos europeos agora para pagar
isto que fixeron en España ou en Grecia que na súa, non se entender, non está ben feito. Digo moi en Román Paladino, pero tamén para entendernos un pouco dos riscos dos que estamos aquí enfrontados, non? A ver, Fer... Mirade, levamos xa casi unha hora falando. Antes de, digamos, para rematar, meto a baza dúas cuestións. Unha que se me ocurre a min despois de escoitarvos e outra que provén da xente que nos está vendo e escoitando e que fai comentarios e preguntas no chat, non? A primeira é algo que dixécheles todos, pero que Serafín, digamos, puxo máis crudamente, non? Que isto pode convertirse en un plan para os ricos, non? Si o que se está xestionando, si o que se está promovendo son os mellores proxectos, vamos a ver en que consiste exactamente o plan que presente España, porque ten que presentalo antes do 30 de abril, o sea que veremos pronto cales son os cambios estructurais e en que líneas se van a traballar, non? Pero, dende logo, quen vai estar mellor preparado para presentar os mellores proxectos probablemente van ser as grandes empresas e, por tanto, podemos encontrarnos con que, bueno, pois, si Hermanos de Rivera ou Citroën ou a Inditex son os que se van a quedar con estes fondos, igual pouco cambio estructural van producir, non? Sobre todo na línea do que decía Adolfo, de mellorar as condicións laborais ou cousas parecidas, non? E, por outro lado, como oportunidade tamén, non? Un dos nosos espectadores pregúntanos si credes que este traballo extraordinario que vai supoñer para as administracións a xestión destes fondos pode ser unha oportunidade para que mellore o traballo da administración en canto a rigor, en canto a rapidez, non? Decía Lin estes días que si Galicia xestiona cada ano 400 millóns de euros de fondos europeos, este ano 2021, xa este ano 2021, vai tocar xestionar 1.200 millóns e que non hai previsto unha gran contratación para xestionar estes fondos, non? O sea que, digamos que as administracións teñen aquí tamén un reto importantísimo, non? Non poden quedar sin executar ou sin captar fondos por problemas de falta de personal ou por problemas de falta de espazos de asesoramento para as empresas, non? Se podo recoller a pregunta con respecto a que sexan os ricos que teñan os mellores proxectos, non necesariamente, para nada, o sea, para nada. Quen vai ter os mellores proxectos, sobre todo se son en papel, son os que teñen os mellores consultores. É así, o sea, eu digoche, nos fondos que xestionamos nós, a maior parte dos proxectos non necesariamente veñen dos países ricos, Francia, Inglaterra e Alemania. Hai tanta participación española ou italiana ou incluso en moitos casos como máis. A nivel de grandes empresas ou pequenas empresas non se nota. Moitas veces as grandes empresas poden estar interesadas nun proxecto puntual, digamos eso. Teño unha liña de negocio que ia facer se tivese cartos, bueno, pois isto é unha entrada de cartos que me pode permitir facer este proxecto. Se non necesariamente lles vai interesar, porque sí que hai uns costes de xestión que ao mellor non van dentro do seu núcleo de traballo e non lles interesa. Moitas veces son entidades. Nós, por exemplo, na miña esencia traballamos moitísimo cos intermediadores coas empresas, por exemplo, os clústers, o clúster de automoción, as cámaras de comercio, as agencias de desenvolvemento, ese tipo de entidades sí que poden captar moitos proxectos europeos máis que as grandes empresas. O que non é necesariamente malo, tampouco. E despois, tampouco podemos olvidar que as grandes empresas, aínda que encaixen elas o diñeiro, despois eso xera unha economía dentro do que é dentro do que é o ecosistema sexa de innovación ou sexa de emprego puro, de logística, de proveedores, que acaba chegando ao final a máis que o que é a propia empresa. Eso era un pouco que quería comentar. Con respecto ao tema da xestión da propia administración pública, deixo-vos comentar a vos. Aí, se me permites, Ana Luisa, ademais, tivo responsabilidades na administración pública galega.
A min aí sí que é a parte que menos me suxire aos fondos Next Generation. Di o refrán de eso de vísteme despazo, non? Que levo prisa. Os que traballáis na administración sabedes o tempo que leva a facer unha lei, un decreto, unha orden moitas veces de axudas. Non é doado para a administración. A administración, de feito, está en debate nestes momentos a precariedade na propia administración pública galega e española, un tema que afecta a todas as comunidades autónomas. Donde os concellos, os que traballades no ámbito local, sabedes as necesidades que ten, pois, non sei, unha relación de postos de traballo dunha administración local fai 30 anos, onde víamos a ver moitísimos operarios, e hai moitísimos concellos galegos que prácticamente teñen cuadro de técnicos superiores na propia corporación. E con isto non quero ser clasista, pero como dice Daniel, non tanto por os consultores. A administración fai informes, a administración necesita cuadros ben formados. Entón, é un tema de reforma, non son reformas. O tempo medio de aprobar un plan xeral de ordenación urbana en Galicia, canto é? É unha pregunta que deixo aí, non? Algo que debería ser tan sinxelo, e que Serafín, que ten máis experiencia de como fan os países anglosaxóns, non? Aquí estamos con planes xerais que poden tardar 8 anos, 9 anos, 10 anos. Imaginados o que cambia unha cidade. Estamos falando, por un lado, que unha cidade ten que ser verde, resiliente, enerxéticamente, e tarda en facer un plan xeral, que é a súa liña mestra, máis de 10 anos. Aprobar un RPT nun concello pode levar un ano. Un RPT é a parte que menos me gusta. Esa necesidade de vincular reformas, penso que había que abordar definitivamente, é dicir, o problema, por exemplo, do desemprego estructural. Sí que levo moitos anos tamén traballando, a veces incluso, bueno, por diferentes circunstancias. Que todo o mundo coincide en que hai que facer máis políticas activas de emprego, pero se me explicades onde está, porque a tasa de desemprego sigue sendo a mesma. Se deixan gastos, se deixa orzamento de fondos europeos sin executar, non digo comunidade autónoma, insisto que non quero sin nada a nadie, o propio Estado español. Reformas, pero que reforma? Si non sabemos claro, eu penso que vamos a andar un pouco con esa idea de rapidez, de urxencia, que hai que gastar cartos. Que escote todo o mundo, rápido, proxectos maduros. Se quero facer unha carretera, ten que estar o proxecto. Se quero facer, e está ben, e nós, gracias a Biel pola parte da consultoría, podemos axudar as empresas externas a apoiar a administración, ingenierías, consultoras, etcétera, etcétera. Pero os grandes retos non son esos, non son os proxectos maduros, que hai que reformar temas capitais como reforma administrativa, reforma de procedementos, reforma, penso que foi nos días, se publicou non tamén o decreto de administración digital. É dicir, temos moitos retos en moi pouco tempo. Non quero desanimar a ninguén, non son pesimista, por todo o contrario. Pero, que hai que tomarse máis en serio isto, Sí. Por ser provocativo, eu son servidor público no Reino Unido donde non existe o dereito administrativo. Por tanto, certas residencias que hai no noso modelo non existen. Entón, casi que habría que empezar por aí. Pero, bueno, sin ir para tanto, un dato. O plan de reforma Next Generation alemán, 10% dos fondos vai ser para a reforma administrativa. No caso do goberno español, 5%. 5%, 5.4. Se acaba a hora de aprobarse ao novo Real Decreto de digitalización, oye, pois, por que non usar boa parte dese fondo, polo menos para a viaxada eso? Por qué? Porque iso ten un knock-on efecto, un efecto cadena e moitas outras cousas. Entón, eu casi, personalmente, en vez de estar co tema de hidróxeno e tal, que está moi ben, casi, como hai pouco tempo para gastar e hai cousas que hai que cousas pendientes, por que non centrar pois boa parte dos fondos na propia reforma da administración? Porque iso depois ten impactos en todo. E é un diñeiro que é diseñado xa desde antes do Next Generation, cando existía o chamado programa de reformas estruturais, directamente para eso. Entón, eu quería, sinceramente, que se priorizara iso, sobre todo porque non vai haber tempo para gastar todo o que se quere gastar. E depois, en clave galega, por acabar, falamos moito de proxectos, pero como temos tamén fondos europeos que vamos recibir, 2.000 millóns, seguramente de Next Generation, máis ou menos pola contabilidade dos proxectos xerais de Estado, serán uns 2.000 millóns que cheguen a Galicia, nada de 20.000 nin 12.000. Oye, pois teremos 4.000 millóns, máis ou menos, de xestión directa ou indirecta para Galicia. En vez de pensar en proxecto, por que non pensamos que queremos facer con eso? Por que non pensamos que, pois, non sei, poñernos para 2035 entre as 50 territorios máis avanzados da Unión Europea?
en termos de renta per cápita. Iso son obxectivos, e podes facer as medidas en función dese obxectivo. E casi non ao revés, que estamos a facer primeiro proxectos e depois o obxectivo. Casi, creo eu, sería haber que facer no sentido contrario. E iso é casi un pouco pasando o balón a tertulia que tuvestes na edición anterior, que creo que é algo que non se chegou a falar, non? Sí. Incluso, se me permite ser afín, por facer un pouco máis de, xerar un pouco máis de controversia, grandes temas de país, como pode ser a loita contra a España vaciada, que ti máis eu temos falado algunha vez, ou despoblación. Claro, cando empezo a ler alá no mes de novembro os primeiros documentos, digo, hombre, pues está moi ben, alguén pon no eixo das políticas públicas, probablemente, desde o meu humilde punto de vista, probablemente o principal problema que temos non son Galicia, sino moitos puntos de España. Despoboación, España vacía, a Galicia vaciada, a Galicia despoblada e a Galicia rural. De repente empezo a ver os documentos de programación e vexo a xenda urbana e rural, ben, loita contra o despoblamento. Política palanca 1, 16% de orzamento, verdad? Pero claro, logo aparece plan de choque de mobilidade sostible. E ademais as primeras en entornos urbanos e metropolitanos. Entornos, fixaredos que contradición. Loita contra a despoblación, a xente urbana e rural, e digo, vale, focus, porque indudablemente a xente vive maioritariamente das cidades, e hai moita, e de feito, penso que, ainda que non están feitos os programas, o eixo urbano vai a crecer do 4%, o eixo urbano do FEDER vai crecer a ese 8%, 10%. Pero logo temos o componente 2 que fala de rehabilitación de vivenda e regeneración urbana, e cando vemos os MDIs, ademais van para zonas metropolitanas, de novo. E logo vemos o componente 3, que é transformación e digitalización da cadena logística ao sistema agroalimentario pesquero, donde moitas desas empresas están radicadas nas grandes cidades, non están no entorno despoblado. Me gusta que fixeras ese análisis de Estrella Galicia, non? Porque colle unha pequena empresa, pero a sede de Estrella Galicia está na Coruña. No, pero esta está enchantada. Aí, a Sidra está enchantada. No, sí, o digo porque son manteñen, pero me refiro que as grandes empresas das cadenas logísticas, eu estou no Porto de Vigo, ahora estou vendo o Porto de Vigo, aí están as empresas como Caleido, o sector da logística, que temos un clúster en Galicia, moi importante da cadena logística. Entonces, a min eso que me pon nervioso cando empezo a ver os primeiros documentos de Next Generation. Non sei se vos paso o mesmo, pero a mí me pon nervioso. É dicir, non só non temos claras reformas, sino que incluso enganamos coa falsedade da linguaxe, non? É dicir, vale, é moi importante a loita contra o despoblamento. O Ministerio anunciou aproximadamente 10.000 millóns, pero que colle cousas de todos os sitios. Que non se trata de eso. Que vamos a facer contra a España vacía? Sí. Da parte como parte dos que estuveron facendo ese documento, eu que vexo que hai cousas que fixeron concretamente e outras cousas que son grandes paquetes, pero precisamente o que dicemos é conclusión. Antes falaran de 2.500 millóns para despoboamento, pois centremos nos 2.500 millóns. Non poñamos que nacionalmente hai uns 10.000 millóns que máis ou menos poden contribuir, pois sí, todo pode contribuir máis ou menos, pero hai que así buscar a concreción. Pero claro, ese é o momento tamén da comunicación política. Pero porque non nos estamos centrando nas reformas, Serafín, o decías ti antes. Non nos estamos centrando nas verdaderas reformas. Claro. Bueno, cumprimos ben cumprida a hora que comprometimos. Creo que abrichedes novos temas que non estaban en riba da mesa nos debates anteriores. Non sei se iso é bo, pero bueno, aí están. Creo que tamén botachedes luz sobre algunhas cuestións que dende o público en xeral teñen moi pouca claridade, non? E iso tamén vos agradecemos polo vosso coñecemento experto e por esa facilidade que tedes de comunicármolo a xente que non somos experta. Así que, no nome da Fundación, moitas grazas a Adolfo, Serafín e Daniel por estar con nós esta hora do venres á tarde e agardamos volver a contar con vos nalgúnha outra ocasión. Boas tardes. Moi ben, moitas grazas. Hasta logo.